Rutas do viño, música e obradoiros infantís son algunhas das actividades da vindeira edición do Festival do Viño da Ribeira Sacra de Monforte. Unha proposta diferente cun amplo programa que ten o viño como protagonista. É un evento destinado a todos os públicos, de todas as edades, para disfrutar en grupo, en familia, onde poder descubrir e sentir a Ribeira Sacra a través do seu viño, a través da súa gastronomía. A data, do 5 ao 7 de xullo. Un total de 25 adegas de denominación de orixe da Ribeira Sacra que ofrecen ao visitante. A posibilidade de degustar e de gozar dunha amplia variedade de viños de moita calidade, como son os viños da Ribeira Sacra. Estou seguro que non van a deixar indiferentes a ninguén. A novidade deste ano, unha viñorruta por Monforte que dá a posibilidade de coñecer mellor a cidade e as súas tradicións. As rutas dos viños permítenos viaxar ao lugar de orixe, onde contemplar o nacemento do froito a descubrir, e os encantos dos ríos que bañan as nosas ladeiras, tanto Miño como Sil como Cabe, e, por tanto, é unha experiencia única para sentir esa vértixe na nosa viticultura heroica. No cartel destacan as actuacións musicais de Nova Galega de Danza, Abelas Ainas e de Tetas Van. Unha experiencia que une historia, tradición, cultura e boa gastronomía.